Nunca antes o sector hostaleiro da comarca do Barbanza estivera tan unido. A unión fai a forza, e dende o sector entenden que é o momento de xuntarse e loitar pola súa supervivencia. Na actualidade, Barbanza conta cuns 400 negocios de hostalería, moitos dos cales quedáronse polo camiño, e outros afrontan un futuro cheo de incertezas debido á situación actual derivada da pandemia. Dende o colectivo, que agarda poder aglutinarse en breve nunha federación comarcal, entenden que despois de 15 meses a situación para o sector está peor que o primeiro día. O resumo dos 15 meses de pandemia é que neste momento a hostelería, o noso sector, está peor que o primer día. Máis desprotegido, máis vulnerable e, por tanto, máis preocupados. Se este ano, xa con todo o que levamos acumulado de perdas, o verán ten algún problema, por mínimo que sea, van a pechar dúcias de negocios. E iso alguén ten que ter a responsabilidade de pensarlo, non? Insisten na persecución que se está a dar do sector e de que non poden manterse os mesmos criterios para establecer os niveis de restricción, porque a situación é hoxe diferente hai varios meses. É que sempre nos poñen por diante o comité clínico, pero despois non nos lo aclaran. Hai varias decisións, non? Como a Puebla, ahora estamos en máximas, estuvimos en altas, Ribeira leva un mes e medio en altas, se non me confundo, e, bueno, hai uns datos que son, cando entras en alta, no pobo, hai sempre unha pregunta. Cales son as decisións? Que van a facer? Só hai unha única resposta, que é o peche dos interiores dos bares. É a única medida. E incluso, cóstame pensar que un médico sea o que diga, dentro das casas podense reunir 4 persoas non conviventes e dentro dun bar 0. Cóstame pensar que un médico poda dicir eso. As axudas prometidas tampouco están a chegar. O que nos deron foron miserias, porque en 15 meses, cantos gastos tuvemos en 15 meses e cantos ingresos? As contas están fáciles de facer, moi fáciles. Eso foron miserias, porque 2.000 euros divididos entre 15 meses, que dá? Non dá nin para a luz. Nin para a luz que temos que estar pagando igual. Nin para os seguros sociales que lle temos que estar pagando aos nosos traballadoras en ERTE. Saben de sobra que o sector non é rentable con esas axudas. Os mesmos que as poñen saben que non son viables. É que é imposible que podamos seguir así. Ante esta situación teñen solicitado unha reunión urxente coa Mancomunidade Barbanza-Arousa para pedir o seu apoio e afrontar o problema dende unha perspectiva comarcal, coa posta en marcha tamén de iniciativas para relanzar o sector. Tamén demandan á Xunta unha maior rapidez na vacinación dos municipios das Rías Baixas, onde, segundo eles, a incidencia é tamén maior.